Pois a situación que estamos vivindo neste momento é un pouco de nerviosismo, de incertidumbre. Estábamos traballando estes días, un pouco dentro da normalidade, ou procurábamos facelo dentro da normalidade, pero, agora vemos que o produto que nos está baixando moitísimo de precio. Estamos tendo un gran problema no tema do marisqueo, porque, claro, ao cerrar toda a industria de terra, restauración, restaurantes e todo, pois o problema que temos é que o marisco non sale. Hai moitísima xente de marisqueo a pé, marisqueo a flote, o percebe xa cerrou por todos lados, porque non é capaz de vendelo, e a ameixa tamén últimamente non é capaz de vendela, unha che de problemas temos. Durante este tempo, as confrarías extreman ao máximo as precaucións, seguindo o protocolo de servizos esenciais e recomendacións remitido pola Consellería do Mar, para garantir así a actividade pesqueira fronte ao coronavirus en todas as súas instalacións. Sí, iso estamos levando perfectamente a rajatabla, non? Nos xa a nivel de cofradías estamos traballando a mitad da plantilla, outros traballando desde a casa, temos desinfectante por todos lados, lavando as mans, guardando as distancias. Na lonja tamén se están tomando as precaucións todas que antes nos recomendaron, e se nos mandou da Consellería, xa che digo, pero a xente está intranquila, vese que non hai solución, non podes moverte nin buscar outra alternativa para que o teu produto, ande que vayas ao mar. Dende o sector temen que a situación se alongue no tempo, o que agudizaría aínda máis o problema. O plano sanitario engadiríaselle tamén unha nova dificultade, neste caso o económico. A verdade é que sí, que non sabemos en cierto cantos pode ser un mes, que poden ser 2, se pode ser menos. Estamos todos en dudas, non sabemos a cousa como era, non? Nós pensamos que, ou contamos que vai a mellor e que isto se arregle pronto, porque senón vai ser malo para todos, non? Tanto para a salud como para a economía.